porque pa mañana ir para o mar é máis pasado, e despois volver a dicirle a xente a partir de luns paramos, iso non é serio. Polo cal, eu reunireime cos patróns de Pontevedra. Tamén tenemos que tomar outro tipo de decisións, de aquí para diante, o mellor Pontevedra igual vai ter que ir por libre en moitas cuestións, porque aquí sí que os patróns participan, así que aquí esta federación funciona. Pero non funciona porque sea o presidente, funciona porque toda esta xente nos reunimos, acordamos, debatimos e propoñemos. Funciona. Porque de pico vai de puta madre todo. De piquito, pero hay que cerrar a Alonso. Mira, pues el resto es palabrería. Aténdeme un momento. Ruperto, vamos a faenar un seo. Ruperto, Ruperto, casa de... claro que sí, pero eso falta por no ter estar organizados.